Ola, que tal estades? Hoxe tráiovos un conto que espero que vos guste e ten moito que ver coa chegada do calor. O conto de hoxe titúlase O can Gastón anda tristeiro. Espero que vos guste. Comezamos. Había unha vez un can triste e zoupón que se chamaba Gastón. O seu dono, Antón, coidados lle daba, mais el nin un sorriso amosaba. Antón sacábao a pasear e Gastón non deixaba de se laiar. Á praia a correr o levaba, pero el coa cabeza baixa andaba. Todos eran a miralo, a afagalo e acariñalo, mais el nin un sorriso daba botado. Atopouse con outro canciño e sen máis reviroulle o fociño. Antón cepillábao a cotío por ver se Gastón se lle aledaba un chusquiño. Ao lado de Antón durmir debería facelo feliz, mais seguía serio serio, porque era un can tristeiro. A nai de Antón para el cociñaba, pero o noso Gastón nin a proba daba. Antón con el enredaba, pero a Gastón os xogos non lle o aledaban. Os meses pasaron e o verán chegou, mais Gastón non se alegrou. A calor abafaba e o noso triste amigo alasaba. Cortádelle a manta, Antón resolveu, esa coa que Gastón naceu. O perruqueiro quedou mudo cando viu aquel can peludo. Horas botou ata que rapado o deu e o can tristeiro desapareceu. Un cadelo xeitoso daquel pelame apareceu e á fin Gastón un gran sorriso nos ofreceu. E os seus amigos quedaron alucinados ao velos dous tan emocionados. E, colorín colorado, o conto do can Gastón está rematado. Espero que vos gustase moito. Un saúdo.